Falamos da orden de inclusión social, unha orden que dendo ano pasado ten aglutinado tres órdenes anteriores, pero vencelladas directamente aos programas de inmigración onde recibimos, bueno, pois pues, as felicitacións por partes da ONG non só pola tramitación, sino mesmo tamén pola oido eh, administrativo de tramitala. e de algunha maneira tamén o que nos reclaman é, pues, unha apertura máis grande desta orden de cara a que sexa máis eh, fácil para eles eh, amosar os datos, e presentar os datos, pero tamén sobre todo pois pues que continuemos no oído da inserción sociolaboral con medidas sociais, é dicir, que contemplemos dentro desta orden de inclusión social todos os programas non só laborais, sino mesmo tamén os de apoio á conciliación da la vida laboral e familiar. Temos que tener en conta que estamos falando de inmigrantes que máis alá das barreiras e dificultades que pode haber no noso territorio agora para a inserción laboral teñen outras barreiras como pode ser o idioma ás veces ou mesmo tamén a cualificación. Por lo tanto, tamén demandan de nós e así queremos darlle resposta a un incremento pues para as competencias claves é decir para poder acreditar a súa formación unha formación mínima que lle dea paso a seguir formándose e a seguir mellorando para insertarse no mercado laboral. Tamén temos un segundo punto a tratar, que é a nova carteira de servicios, o novo modelo de servicios que se vai prestar na nosa comunidade de servicios sociais, donde queremos definir con eles, evidentemente, ao longo deste ano, cales son os servicios vencellados directamente a inclusión social, por suposto, tamén para o colectivo dos inmigrantes. E como non podía ser de outra maneira, tamén, Falamos da nova lei de inclusión social, unha lei que contempla o espírito no traballo que están facendo estas ONGs de inserción laboral, é dicir evitar a cronificación da situación na que se atopan distintas persoas ao borde da exclusión social, pero encaminadas directamente á integración no mercado laboral.